Imos a coñecer a unha muller que ten moito que ver ca eclipse de mañá. Por Mira, que? é veciña de Asados, ela naceu no ano 36, é dicir, ten 90 anos. Sí? E resulta que cando se foi bautizar, o cura díxolle, no, con este nome non te bautizo, tenche que poñer o María por diante. Pero que nome É era? o seu nome o que ten moito que ver co fenómeno que vamos a ver mañá, que vamos a gozar mañá del, e María está co esa veciña, e nós, María, queremos sair de dúbidas. Que nome ten Eclipse. esta veciña de Rianxo? María Eclipse. Case. Mira, María foi o nome que lle puxeron no bautizo, pero realmente quero que saibades que non é o seu nome oficial, porque realmente co que a rexistraron, digamos así, no concello foi co nome de Eclíptica Orbita, así como o escoitades, xa naceu co eclipse no nome prácticamente, no seu ser. É unha muller que temos aquí hoxe, temos a fortuna de estar con ela. Moi boas tardes, Maruxa. Todo o mundo a coñece como Maruxa, Boas tardes a todos. Boas tardes. Ti imaginaxeste nalgún momento ser tan famosa como o eclipse, do que todo o mundo está falando, con ese fenómeno que nos ten a todos mirando para arriba? Nunca o pensei, pero o 2015 creo que está no outro libro que só teña aí, Ai, sí. o que está dentro. Pero viches outro eclipse logo. Sí, Entón xa foches tan famosa como a mañá, noutra época. non tanto como esta. Vamos a ver, Eclíptica Orbita. A ti quen che puxo semellante nome, Dios mío? Pois o meu padriño, chame José Matías, era un home que gustaballe moitas cousas do espacio, lía moitísimo. Entón, pois, alixeu ese nombre, porque lle gustou a él. Daquela, os padriños eran os que mandaban logo o nombre dos afillados, que non eran os pais. Claro, pero houve un pouco de lío aí, non? Porque o cura dixo, ai, non, Eclíptica Orbita non terá que chamar María, rapaz. Claro, porque ese nombre era un nombre tan raro que entón puso María, pero solo na iglesia. Entonces eu máis tarde, que eu non sabía nin que me chamaba así. Aí quería chegar eu, punto importantísimo. O padriño, por certo, non lle regalaba os huevos de Pascua porque estaba enfurruñado porque ninguén lle chamaba Eclíptica. Chamabanlle Maruxa, entón el decía, ai, pois eu puxenlle un nombre a naide me lle chama por el. Pero quería chegar eu aí, con que idade soubeches ti que te chamabas Eclíptica Orbita? Ainda tardaches, eras grandiña. Pois tardei moito porque, xa dixo, polos 50 e tantos ou así, casamos os 55, e depois comprei unha moto, fui ao xuntamento porque tiña que ter un permiso para dar ca moto eso, como bilete, e foi non me enterei que me chamaba Eclíptica, que non sabía nin eu misma. Claro, no documento oficial non sai María por ningún lado. O que si temos María é aquí o carné da moto, verdad? Aí si puideches poñer María. Sí. María Miguens. No outro non. No outro non. Era así. Oiches, ti, ahora claro, estamos falando do eclipse, la que ahora ten o nome do eclipse metido no seu ser, ti terás que ver o eclipse mañá, tes todo preparado ou non? Bueno, pero non tiñas gafas. Non ter gafas? Non, Pero como non vas ter gafas? non as trouxe. Ai, Dios mío, pero temoslle que traer unhas gafas a Maruxa, mellor coñecida estes días como Eclíptica Orbita. Para ver ben as estrelas. Home, E non teredes aí unhas de sobra das nosas. Exactamente, porque cando me outro día aquí a periodista... Eclíptica Orbita ten que ter as gafas da galega. Home, claro. Tamén, bueno, entón dixemela, bueno, cántame aquí unha canción. Eu fixera, porque eu compuñía moito, cantei dúas estrofas que eu fixe para esta cousa. Entón, poñei aí. con ese nombre tan original, como pode ser que cando te enteraches de como era, o quixeras cambiar, muller? Quixeches cambiar o nome? Quise cambialo. Claro, fui a Padrón, ao xulgado a Padrón, a ver se mo cambiaban, pero había que pedir un abogado, había que facer unha cantidad de María, cousas queremos para saber que borrar nos todo cante eso, un pouco facer outro Eclíptica. nome. E dixo, non gasto diñeiro, queda como está. Hoxe estou contenta con telo, polo menos agora está aí nas nubes. Home, polo menos agora sabes que tes un nome único. Único. E tanto. Fora do común, nada repetido. Oiches, ti chamaste Eclíptica Orbita, pero coñéceseche como Maruxa dos Rosales. Exacto. Porque tes unha gran relevancia na cultura e na música galega. Sí, así, eso tamén foi moito. Claro, toda a vida dedicada á música. Toda a vida. Digo, ano 62 cando empecé. Sí, señor. Ao lado do meu amigo José Romero. Eu non podía estar hoxe aquí en Rianxo con ela. Ai, que ben. Sin coller un instrumento na man e pedirche Maruxa dos Rosales, Eclíptica Orbita hoxe para nós, por favor, que nos toques unha peza. Pode ser? Que peso, pero que vos toque. Claro, que nos toques a pandereta, a ver como tocas. Canta algo se queres. Oh, Veña, unha, dúas, tres. cantademos os cantade e face de mí la xente.
Cantaremos os cantades, facede rir a xente. Que esa vosa mocedade non vos ha de durar sempre. Que esa vosa mocedade non vos ha de durar sempre. Eu xa non vou, eu xa non vou Me dá gusto oír tocar e cantar a equipe Corbita,